Ola, boas a todos. Hoxe imos revivir un dos momentos máis icónicos da historia do xadrez do século XXI. A xogada 43 do chinés Ding Liren, torre G6, contra Jan Nepomniachtchi na partida decisiva do Mundial celebrado pola FIDE no ano 2023. Imos analizar un pouco o contexto, como chegaban ambos xogadores e, sobre todo, a posición coa que fixo que o chino conseguise por primeira vez o título mundial. Este Mundial de Xadrez do ano 2023 enfrentouse a dous xogadores con estilos moi diferentes. O sólido e o estratégico Ding Liren enfrentouse a un dinámico agresivo ruso Jan Nepomniachtchi. Tras o retiro do número 1 do mundo, o noruego Magnus Carlsen, o trono do xadrez quedou basicamente baleiro e estes dous titáns tiñanse que enfrentar a 14 partidas. Foi absolutamente épico, un espectáculo. Tablas completamente tensas, victorias alternadas e, sobre todo, moita emoción e moitos erros por parte dos dous xogadores. E que despois das 14 partidas o marcador foi de 7-7, o que nos levou inevitablemente ás partidas de desempate a ritmo rápido. E aquí onde encontramos esta maravillosa xogada. Estamos xa na cuarta partida destes desempates, é dicir, as tres anteriores quedaran por tablas, é dicir, medio punto para cada un. Esta era a partida decisiva. Recordemos, nas partidas anteriores foron movementos espectaculares, sobre todo do ruso Jan Nepomniachtchi, que encontraba xogadas de defensa absolutamente inexplicables para o pouco tempo que tiñan neste caso. E que, como vemos nesta posición, a verdade é que parecía, todos víamos que iban a ser tablas, non había forma de evitar basicamente o continuo das blancas. É dicir, o rei íbase mover entre G8 e H7, rei G8, rei H7, contra os jaques da dama. É que neste momento, tras dúas repeticións, Ding Liren fai unha xogada absolutamente inexplicable para moitos que o vimos en directo. É dicir, como pode ser que a min que me explicaron tantos anos xadrez, como pode ser que unha peza que estaba medianamente activa na casilla F6 móvase e autocrávese co rei? É dicir, este rei non se pode mover, porque se move a H8, cae a torre e perde esa partida. E sobre todo, coa perigo de que se mova a H4 e H5 e así fágase, evítese sobre todo, esta clavada e cómase. Neste punto, Jan Nepomniachtchi non sabía o que facer, quedou basicamente sorprendido e xa esperaba as partidas blitz de desempate deste título mundial. Entón fixo unha xogada basicamente boa, que é ese dama F5. Ding Liren respondiu xa directamente tirando os peóns, que era a clave da posición. É dicir, Ding Liren ten dous peóns que compensan sobre todo esa debilidade do rei, ese peón de A e ese peón de C. E máis, esa torre en G6 o que fai é cravar ao rei e vólvese dunha peza semiactiva a unha peza completamente activa, aunque cravada. Esa clave é que con esta xogada, con este C4, o negro quere desclavarse da torre e é o que consigue cunha xogada basicamente mala por parte de Jan Nepomniachtchi, que debería xogar, neste caso, un dama F4, xogada completamente moi difícil. Por qué? Porque o obxectivo claro é botar a esa torre e continuar con H5. Que fai aquí Ding Liren espectacularmente? Intercambiar damas ou justamente intentalo, porque se se marcha, agora neste caso, a torre xa se desclavou e pasa a estar moito máis activa e o peón en C4 que onde o queríamos. Ding Liren realiza unha serie de xogadas, busca a dama, non a encontra e xa tira o peón á boca do ruso, é dicir, C3. E despois pensas ti, Jan, o que fixo foi atacar un pouco a dama, dama G6 por parte do chinés, un pouco de contraxogo que intentou buscar
pasando a torre e a dama e dando mate en H8, non encontrou porque torre C6 moi fina por parte do chino, evitando calquera tipo de contraxogo. Esta xogada, que increíblemente é mala, se ben é certo daba tablas, non encontrou esa xogada Jan Nepomniachtchi que daban as tablas, cambiou e esta posición está completamente perdida. O único contraxogo que pode existir por parte do ruso é dar unha especie de mate, un sacrificio tamén, nese punto de G7, que está bastante débil porque o rei negro está moito máis débil que o blanco, pero que eses peóns corren moitísimo, como Usain Bolt nos 100 metros libres. E que vais a ver claramente, das o jaque, pero proteges coa dama porque este final está completamente perdido se se intercambia de damas. Neste caso, evitou o intercambio de damas, Jan Nepomniachtchi, consciente da posición, dá un jaque e evítase esa avanza ao peón. A victoria basicamente é inexorable por parte do chino, pero Jan Nepomniachtchi, consciente de que leva loitando casi 3 semanas polo título mundial e que pode ser o ruso que recupere o título para os soviéticos, non se quere rendir. Intenta buscar este contraxogo por parte, o que dicíamos, na casilla G7, pero cubre perfectamente. Estes peóns avanzados corren, se captura un, vai o outro. En este caso, por exemplo, non pode capturar a dama este peón porque está cuberta e son xogadas basicamente de máquinas que fai de Liren cun minuto. Entón, neste caso, nesta posición, o rei intenta evitar calquera tipo de contraxogo por parte das blancas. En este caso, esta xogada, rei feón, perde inmediatamente porque non pode evitar. Jan Nepomniachtchi xa pasa do tema, sacrifica un peón consciente da situación, sacrifica outro peón consciente da situación, e xa nesta posición vai a, aínda que coma aquí ou coma aquí, estes peóns van a coronar, captura un, captura ese peón que sacrificou Diliren e abandona. Wow, esta partida basicamente sen palabras, con 30 segundos por xogador de Liren en contra as mellores xogadas. Este torre G6 non se me ocurriría na vida, nin aínda que saíse moito de festa, non se me ocurriría para nada, porque é unha xogada que se autocrava e parece malísima, pero ten un sentido detrás profundo da xogada que é moi difícil de encontrar. Seguimos esta serie de movementos enigmáticos. Espero vos no próximo capítulo. Un saúdo.